Atención, surfistas de pura cepa, los que no se conforman con cualquier mierda de tabla que les venden por ahí. Si eres de esos que no se dejan engañar por cualquier basura en serie, este mensaje es para ti. Aquí no hablamos de tablas cualquiera, no señor. Hablamos de auténticas obras de arte, hechas a mano por un shaper artesano que sabe lo que hace, porque lo lleva en la sangre, joder. ¿Qué mierda es esa de tablas sin alma? A la basura con ellas. Tablas hechas a mano. Un arte jodido de verdad. ¿Has visto esas tablas en serie que parecen hechas por robots sin alma? Olvídate de esa porquería. Aquí estamos hablando de tablas hechas a mano, a medida, y con una atención al detalle que solo un verdadero maestro puede ofrecer. Cada jodida tabla que sale del taller de este shaper es una pieza única, personalizada para ti, cabrón. No es cualquier tabla, es tu tabla, hecha con el sudor, la experiencia y la dedicación de un artesano que se toma su trabajo en serio, como un condenado artista que le da vida a la madera y la resina. MX. Tablas con historia y con un puto tiro en el agua. Las tablas MX no son cualquier cosa, llevan la esencia del puerto de mar donde este bestia parda se crió, Musía. Que está en cada fibra de estas jodidas maravillas. Estas tablas son cóncavas de cola a punta, sí, has oído bien, de cola a puta punta. Ahora somos los dos enfermos de cáncer. Ahora estamos los dos enfermos de cáncer, sí. Tes as ideas máis frescas. Tes ideas máis frescas. Ahora vamos poñer esta cámara aquí. Teño que ir polo ventilador e o caballete que teño ali. Teño xa a furgoneta levantada así para poder tal, pero teño que levar a miña nai pola mañán ao tema de cáncer de pulmón. Quen la levou a compra? Grande. Sí. Sí. Non te preocupes. Sí. Pois, joder, o meu irmán vai pa habitación, ali queda, non fai nada. O sea, non fai a súa comida, que ela vai pa habitación, el é un alojamiento. Ahora, miña nai ten un bulto no pulmón, que mandan a unidade de cáncer de pulmón está tosendo moito, respira mal, sí. Está tosendo bastante grande. Entonces van a descartar que non sea unha flema ou outra cousa, pero xa vamos ao tema cáncer. Esta respira mal, tose moito tempo. Unha flema donde vai que xa estaría fora. Pero bueno, vamos en esas. Meu pai, o da hernia, de operarse, estás falando con el, e xa nin se acorda que ten unha hernia. Teño dolor, si, non, jija, si, no. E ahora di, nada igual, ahora non é capaz de decidir el. Pasa de todo. Está un pouco é que principio de demencia, non demencia a tope. Principio, o sea, ten momentos máis tal de puta madre, e outros momentos que estás alguén lle falo fala está, claro. Si calquer burrada, sí, claro.
é para firmar cosas que está. Pues. ¿Sabes? No, pero teño as máis duras, Mira. Botric. ¿Cómo? Botric Bueno, se ha non é tan unido duro, pero correctamente. con este vale para calamares. Ese está ben para calamares. Joder. Xa. Eu ahora vou a sacar o da pesca submarina, vou ali a Coruña, dixo yo tipo para sacarla, vou pagar 3 anos xa. Xa me van dar todo, neopreno, tal, xa non compres nada, teño de todo. Chamen ao tipo, nada. Mando WhatsApp, nada. Nada. Dixo, saco da pesca submarina. Sí. Coño, pero WhatsApp, ainda que estés traballando, contestas despois. Nada, vou ali a Fernando, o de Crazy, e xa lle dixo, que para a pesca submarina. Eu, onde cara eu tiña o problema. Acabo de tocalo, que che parece? Aquí, joder. Oye, para a pesca submarina, vaite aquí, vas da miña parte. Vas da miña parte, bueno, xa falo con el. O único que me falta é o cinturón pos plomos, nada máis. Un cinturón decente, non andar con unha corda. Como a Liene miña, cando... Depois... Pero... No. Bueno, vou comprar un que non é caro, un cinturón non é caro. Saco a licencia para 3 anos, en verano, en vez de ir pasear co calla e tirarse o currigón que non collo nada, estar carrapala aí 20 horas, dixo, isto carallo. Tiro mamá. Bueno. Para pescar? Cacana? Non teño outra cousa. O sea, non, rapala non teño. Teño o vinilo ou cucharilla. Eu rapala non teño ningunha rapala. Ningunha. Eu chamolle rapala, pero non é rapala. Teño peixes de goma, vinilo, peixes de goma, e pois teño cucharillas, que son do meu pai todo. Mira, a cana que teño... Bien, mira, teño esta, pero claro, é pequena para a playa, pequena. Pero bueno, váleme, é que ten o tamaño xusto para todo. Para todo, me entendes? Teño que armala, que está sin armar. Sí, pero non teño que armala. Isto reventa, porque coño un robalo así un pouco tal, e vai todo a tomar polo culo. Bueno. Fío trenzado. Tío. Hostia, e a cana? A cana? O piscina se aguanta, pero a cana parte pola mitad. Mira, a ver, teño que poñer todo a andar. É piscina, sí. Non sei que marca é. Eu teño que poñelo a andar todo. A ver, está liado, se non está... A ver, parece que non está liado, pero... Non sei canto tempo leva enrollado, sin desenrollar. Voño meter un par de plomos e vou empejar uns cuantos lances para ver como vai o carrete. Teño máis canas ali. Meu pai doume todo, dixo, colle todo o que queres para ir pescar. Tes aí arriba. Como? De abuelo? Ainda? Va, ese non me interesa. Teño de máis. Pero teño de máis ali no... De máis. Fallado, teño de todo, meu pai. Pero teño de máis. Sí, é verdade. Bueno, pero... Cantas veces tuve que... Lactalde.
dice. Muy buenos días, lleva enrollado desde la última vez. Ya Ahí me está. parecía raro que estuvieras arreglando tablas. Ja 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 ja. Sí, é verdade que sí. Pero no... Como é? Un pouco despistado, co traballo. Son donde me encontro. Bueno, vamos facendo isto. Sí, é onde están as olas, onde hai xente. Quen? Johnny. É Johnny. Era Scooby-Doo, Pero é un tonto lavas, que é moito cuidado. Chuspido, sí. Pero máis pequeno, pero sí. Sí. Había un montón de perritos, alemáns, alemanas, xente da Coruña. O inglés, cuidado. Cuidado. É miña. Sí. Ven a falarme e dixo eu de inglés nada, E dime, yo de español nada. Entón, que facemos? Vaite pa casa. Moi bien, encantado de conocerte. No, eu non falo inglés. Ti non falas español, que facemos? Non temos nada que falar. Non hai nada que falar. Póñese. Póñeste. Bueno, prepárate. Hoy no. Tomorrow. É o máximo que chego aí, sabes? Ainda me encanta. Depois xa me dá risa. Depois marchou o tipo e... Claro. Mira que pobreza que está arreglando. Aí na furgoneta desmonteina toda, que leina, puxeme a arreglar eu. Ahora teño outra que dixen, mira, como entre que vou a Coruña, non pola mañá ten que ser da máquina, que me arregle, tal, ir outra vez, tal, non sei que dixen. De que? Rectalde. Dice. Tienes un nivel de inglés máximo. Teño un nivel de inglés máximo, si yo. 6. Menos 6. Pero, a ver, eu agora quero reparar en miña. Teño que coller ese tupper de aí, meter esta, aí, coller lijas, coller resina, tal, non sei que, tal, un montón de cousas. Teño que coller un montón de cousas, pero un montón. Empezas a coller, e vacío medio chiringuito. Meto ali, e vou pa ali a reparar. Mas teño que coller un caballete, que é ese de aí, ese que está aí. Teño que desmontar ese e meterlo na furgoneta. Teño que desmontar o meu taller. Pa Nemiña. Que 15 minutos vou a veño. Este é de Nemiña. No, para meterme ali en Nemiña. Veño aquí, pam, e mentras pago esta, estou facendo aquela. En Nemiña só podo facer esta. Sabe? Ten máis sentido na Coruña, claro. No, a Coruña bon a golpe de 20 euros de voltas. Claro que cada vez que bon son mínimo 40 euros de reparación. 40, 20 xa son gasolina. Así sí, pero sempre bon 60, 70, pues a golpe de 100 euros polo menos. Claro. Ahora teño outra para reparar na Coruña. Outra máis. De unha que me fala inglés. Ahora teño guiris, teño xente de fora. Me deixa hoxe pola tarde, pero mañán, como levo a miña nai, intento ter algunha. Deixo esa. Atiendes para máis. Oi, o chicoño. Díjoche como vai o rollo.